O Rompetiño vivirá esta fin de semana a súa 9ª edición. Música e deportes urbanos tomarán o protagonismo ante case 20.000 espectadores. Esta noite arranca unha nova edición de Rompetiño Jump, festival de deportes urbanos e música que atraerá a preto de 20.000 persoas a Porto do Son. E o fará grazas a un potente cartel que monopoliza as miradas na 9ª vez que o Rompe se celebra na localidade. Está todo listo para empezar. Ahora só queda que nos respete o tempo un pouquiño e penso que vai ser a edición con máis afluencia de xente do Rompetiño. Por nosa parte, últimos retoques, obviamente. Isto, bueno, sempre hai imprevistos de última hora, pero como xa son 9 anos, máis ou menos xa vamos seguindo o guión de sempre, todo controlado. A venta de entrada rexistrou un gran incremento con respecto á última edición e os asistentes poderán desfrutar dun cartel musical de calidade. Penso que o cartel é fundamental, que funcione. Este ano tuvo unha acollida increíble e despois tamén a xente que ven vive unha boa experiencia e suele repetir. A xente que ven ao Rompetiño, a maioría, se lle preguntas, non creo que fora moi pouca vai ser a primeira edición que veña. Outros virán por primeira vez, pero a maioría de xente que ven ao Rompetiño suele repetir, a verdad. Un dos celos distintivos do festival é o apartado musical, no que hai cabida para artistas recoñecidos e tamén locais. Para nós non facemos moita distinción entre cabezas de cartel e de tal, teñen todos a mesma importancia, así que é verdad que nombres como Soto Asa, Raúl Clyde, Isobey, De Valentino, Métrica, son nombres que igual, bueno, están ahora mismo a nivel top. Pero xa che digo que todos os artistas que veñen están bastante igualados, penso que bastante igualada a cousa, basicamente. Ademais de contar con talentos emerxentes. Deportivo como a nivel musical, sello de identidade do Rompetiño desde o primeiro ano, apostar por deportistas locales a nivel Galicia, por artistas emergentes sobre todo, e penso que é un dos sellos que máis nos distingue de outros festivales, tanto a nivel musical como cultural e deportivo. Nos referentes aos deportes urbanos haberá 4 principais. Son BMX, skate, básquet 3x3 e breakdance. E logo temos exhibicións e outras actividades, pero as principales son esas. Logo temos graffiti, parkour, temos zona de barbería, temos zona para facer as uñas, temos distintos talleres, concertos gratuitos, temos sardiñada, temos skimboard, que é para tamén surfear os chavales, temos un pouquiño de todo, a verdad. Festival que naceu hai xa 9 anos e que é un referente a nivel autonómico. Pois cada ano intentamos crecer, que o Rompetiño vai para arriba. O noso objetivo desde o primer ano foi soñando convertilo nun referente nacional e pouco a pouco pois intentar conseguilo hasta que deamos o que o público queira, vamos.